Esta fin de semana o PSDG celebra a súa conferencia política, unha xuntanza para analizar os grandes temas da actualidade e tamén as liñas de futuro do principal partido da oposición. A crise, a supresión das deputacións, a fusión de concellos, moitos son os asuntos que estarán en riba da mesa e para falar deles hoxe está connosco novos días o secretario xeral do PSDG, Manuel Vázquez. Moi bons días. Hola, moi bons días. A marxe de todos estes asuntos que acabamos de enumerar, cal é o obxectivo desa xuntanza? O meu obxectivo é poñer o día o socialismo galego en uns momentos en que todo cambia, non? En uns momentos en que a sociedade española, galega, europea ten que buscar novas fórmulas de afrontar os retos e os socialistas galegos queremos facelo desde dous grandes conceptos, non? Sendo socialistas e galeguistas, identificándonos co noso país, pero poñendo sempre como elementos de base unha política progresista que resolva problemas dos ciudadanos. Vamos a estar 2.000 personas traballando fin de semana para topar xeitos de ser útiles aos homens e mulleres deste país. O socialismo está depre, como decía onte Felipe González, ou está unido, como decía Zapatero, bueno, tamén Felipe González. Sí, no, eu creo que estamos unidos. Depre non, pero hoxe na sociedade española, galega, europea, o que non este preocupado é un insensato. Nada vai a volver a ser igual. Están cambiando cousas que nos parecían que eran imposibles que cambiaran. E creo que a maior responsabilidade que temos que ter os políticos é de pensar cada vez máis en que as situacións novas, solucións novas, non? E creo que todo aquilo que viñamos defendendo e seguimos defendendo, temos que buscarlle un xeito de que se traduzca en solucións para momentos tremendamente difíciles que van a chegar, pero hai que facelo con tranquilidade e con ilusión, non? É imposible ser socialista se non eres unha persona con moita ilusión. E neste ambiente de preocupación, está ao mellor fomentado por ese ambiente, esa crispación que se percibe desde o exterior na Cámara Galega e pola que onte o presidente da Xunta, por exemplo, pediu desculpas? Bueno, eu creo que a política hai que desdramatizala, non? Ayer na Cámara é unha situación onde a oposición fai sistemas de control parlamentario ao goberno, eu creo que non hai que poñerse nervioso nin disgustado, non? Un ten a obligación de preguntar, outro ten a obligación de responder, non? E se é posible, temos que facelo con unha certa cordialidade. Pero eu creo que temos que facelo, sobre todo, pensando en garantizar ao goberno que faga de goberno e a oposición que faga de oposición. E teñen que ser os líderes os que se metan nesa lea, creo que vostede que a imaxe que se dá dos líderes de Feijóo e tanto de vostede, en vez de os dous, tres ou outras persoas, cree que a súa imaxe é boa a que están dando? Hombre, eu creo que a imaxe peor que lle podemos dar aos ciudadanos é unha imaxe irreal, non? E creo que nun sistema de control parlamentario ao goberno, a oposición ten que facerlle preguntas ao goberno e o goberno ten que contestar a esas preguntas porque é un modelo democrático que eliximos entre todos, non? A maior ou menor virulencia pois é moi coyuntural, non? E sobre todo cando a quen lle preguntas considera que esas preguntas son para facer el control á oposición. A oposición non hai que controlala. O sistema parlamentario dice que son sistemas de preguntas e control parlamentario ao goberno galego. En fin, eu creo que está claro que todos temos que falar máis dos problemas dos ciudadanos, pero creo que a obriga da oposición é garantir sempre un goberno que teña un sistema garantista de control. Eso é no que estamos. Se hai un tema que está de actualidade, recente e candente, e que supoño que estará tamén en riba da mesa nesa conferencia, é a ruptura das negociacións da reforma laboral. Como valora? Hombre, é unha situación non desexada, non? Eu creo que todos esperábamos un bo acordo. De feito, se leva moito tempo esperando, intentando que sindicatos e patronal chegasen a un acordo. Pero hai unha cousa que é evidente, non se pode esperar. Non podemos esperar máis, se move a estrutura social, económica, e temos que abordar medidas. Eu confío en que, inda que non se acabaron acordos, que as fórmulas que se plantexen ao final teñan dos grandes elementos. Sexa unha reforma laboral eficaz, que sea boa para o sistema, que consiga os obxectivos, que é recuperar o emprego e ser útil a este país. Eu creo que todos faremos un esforzo moi grande e, dende logo, o gran problema que temos en España e, dende logo, o gran problema que temos en Galicia é eses 233.000 homes e mulleres que están parados, non? Entón, temos que buscar maneiras que a maquinaria se mova. Galicia, por primeira vez na historia, desde que hai paro registrado, alcanza cifras destas dimensións. E, mentre o paro crece en España o 6,6%, en Galicia está crecendo o 20%. Temos que sentarnos, todos os partidos,
goberno e oposición, e temos que ser capaces de resolver os problemas dos ciudadanos que para o que están esperando eles de nós. O Goberno fixo recortes que xa tiveron a súa contestación social esta semana. No tocante ás pensións, que é un tema importante en Galicia, como se entende a postura do PSOE nacional e do PSOE galego, tendo en conta que a congelación das pensións afectalle sobre todo a Galicia, que temos os pensionistas coa pensión máis baixa de todo o Estado? Bueno, primeiro tema, Zapatero é o presidente que conseguiu incrementar en 4 anos casi o 48% as pensións mínimas en este país. O home que máis fixo incrementar as pensións é Zapatero. Non van a baixar, se van a congelar durante 2 anos. Iso que quere dicir? Que, cuidado, en Galicia, como temos as pensións mínimas, é donde menos se vai a afectar eso, porque son esas as que se van a seguir manteñendo o sistema remunerativo. Para nós non é doado, é doloroso, como tema dos funcionarios, pero que non hai direito é que mentras temos que apertarnos todos o cinturón, o goberno galego sigue facendo demagogia con impostos, baixando impostos que son máis simbólicos que reales, cando o que lle toca á sociedade europea, española e galega é ter solidaridade fiscal, incrementar o IRPF a rendas máis altas, incrementar o modelo de que todos contribuyamos a resolver isto. Eu creo que os pensionistas, no montante final, van a ser os beneficiarios de 4 anos de crecementos moi importantes e van a ter o problema de que en 1 ou 2 anos van a estar congeladas. Pero, en todo caso, somos parte dunha sociedade que vai a atravesar tremendas dificultades. E o que diga que ten fórmulas máxicas, baixar impostos, subir pensións, ese sencillamente están ganando a xente. Vostede cualificou de tomadura de pelos galegos ese plan estratégico que presentou esta semana a Xunta, o presidente da Xunta. Que alternativas propón vostede para sair da crise? Hombre, eu creo que presentar un plan estratégico, donde o que faz é 4 anos, por 11.000 millóns que é o presuposto ano, igual a 44.000 millóns, por iso non había que pagarlle o diñeiro á consultora que lle fixo. Se facíamos nós con un folio e un papel. As alternativas deste país é non deixar os brazos caídos, como fai o goberno da Xunta, non caer o 60% na licitación de obra pública e poñer en marcha medidas incentivadoras. As políticas activas de emprego tenas transferidas ao 100% a Xunta de Galicia. Hai que invertir en coñecemento, invertir en I+D, invertir nas universidades. Non podemos salir deste lío baixando os salarios, baixando a calidade das nosas prestacións. Nós temos que salir deste problema millorando en coñecemento, en investigación, en I+D e convertíndonos en unha sociedade que transforma cousas e que consigue valores añadidos. Eu o que lle pido ao goberno do Partido Popular e que lle pido a Feijóo, lle pido unha cousa moi sencilla, que lle pedín outra vez e lle vou a pedir probablemente mañá. Un gran pacto en Galicia pola economía e polo emprego. Un gran pacto donde as forzas políticas resolvamos o problema dos homes e mulleres deste país. Os problemas dos homes e mulleres deste país non están en perseguir sindicatos agrarios de esquerdas. Están en resolver o paro, axudarlle ás empresas, darlle circulante ás empresas e conseguir que vexan que os políticos, polo menos, intentamos sacar adiante fórmulas para afrontar unha crisis tremenda. Imos de cambiar o micro neste momento, señor Vázquez, porque creo que temos algún problema co seu. Entendouse todo o que decía, o que pasa é que creo que está un pouquiño baixo. Mentres tanto, voulle facer a seguinte pregunta. O fío, precisamente, do que estaba comentando agora mesmo vostede. Que medidas lle vai propor o presidente da Xunta para ese gran pacto? Si pode avanzar algunhas. Bueno, nos vamos a presentar na semana que ven un plan de empleo específico. Un plan de emprego que colle todos os elementos e que vai a ser unha proposta que o sorprendente que non a fixese antes o goberno galego. Acabamos de propoñerlle medidas sustantivas, que incrementar o IRPF no tramo autonómico a rendas de máis de 100.000 euros. Incrementar o que a rendas ao patrimonio de cerca de 1 millón de euros. E, sobre todo, temos que redistribuir a riqueza. Nós temos que conseguir que o I+D, as universidades, a investigación, a sociedade de coñecemento. Probablemente unha das cousas máis dolorosas que fai o goberno de Feijóo é facer desaparecer esa fundación para incentivar a sociedade do coñecemento, que é o camiño de salida desta crisis. Desta crisis non podemos salir entrando por a porta do neoliberalismo, que é o que nos levou aquí. Temos que salir por as capacidades, por a formación, por subir o noso nivel. E iso temos que pactalo entre todos.
Eu creo que o drama que se nos ven encima a todos xa non nos resolve ningún partido solo. É un problema non do PP, nin do PSOE, nin do BNG, é un problema de Galicia, é un problema de España. E creo que toca un momento de responsabilidade, onde todos temos que ser capaces de abordar. Nós na conferencia de mañá vamos a falar de futuro, de solucións, de fórmulas e dun ideario que leve ese camiño para solventar os problemas dos homens e mulleres deste país. E falar tamén o PSDG nesa conferencia de mañá deste último asunto que está suscitando, que está de actualidade e que precisamente suscitou certa crispación na Cámara Galega, o suposta trama de desviación de fondos a asociacións relacionadas con unións agrarias. Sí. O PP di que hai probas caligráficas que certifican que unha mesma persoa elaborou varias desas solicitudes. En caso de demostrarse de que sexa así, exixirán demisións, como vai actuar o PSDG? Mire, eu creo que cando alguén usa a calumnia e a infamia como elemento de confrontación política, só hai unha porta que pon xudgado. E foi a porta que eliximos todos. Teñen 5 querellas encima, terán máis, e esas 5 querellas só demostran unha cousa: o que non ten nada que ocultar vai ao xudgado e acábase con todo eso. É inexplicable que cos problemas que ten este país o goberno galego se poña ao servicio partidista do PP e faga algo que nunca se fixo en democracia en Galicia: entrar ilegalmente nas sedes dun sindicato de esquerdas perseguindo non sabemos que. Se teñen un solo papel que demostre unha irregularidade, onde teñen que ir ao xudgado? Isto é un circo mediático. Isto é un xuicio paralelo mediático contra un sindicato de esquerdas que está sendo claramente vulnerado no seu modelo democrático. Ningún minuto máis ao xudgado. Nós queremos falar de emprego, queremos falar de I+D, queremos falar de sociedades, de políticas sociales, queremos falar de territorio, de identidade de Galicia, da lingua, da cultura, do patrimonio. Nós queremos facer unha moneda que ten dúas caras ben definidas: a socialdemócrata e a galeguista. E queremos ser galeguistas, evidentemente. Quedanos menos dun minuto, a verdade que quedan moitas cosas no tintero, sí. Pero bueno, sobre este fin de semana, esta conferencia, non sei se va a aproveitar para decidir, supoño que estarán decididos, ou presentar os candidatos para as autonómicas, e se hai algún plan para as autonómicas, por exemplo, de que veña agora mesmo, como están as cousas, Zapatero a apoiar a campaña. É un bo reclamo agora mesmo ao presidente do goberno. Entendo que dices as municipales. As municipales, sí. Perdón. Zapatero para nós é un bo reclamo sempre. E os socialistas non vamos a facer as candidaturas de municipales hasta que se autorice o federal, que será a finales de julio ou principios de setembro. Pero nós non temos prisa, porque nós gobernamos nas grandes cidades galegas e seguimos gozando da confianza dos homens e mulleres nas grandes cidades. Prisa ten o Partido Popular, que volva a presentar a todos os que perderon as eleccións fai 3 anos e pico. Manuel Vázquez, secretario xeral do PSDG, gracias por os días e quedamos pendentes desa conferencia política esta fin de semana do seu partido. Moitísimas gracias por o vosso interés. Moitas gracias.